if you guys are having too much fun. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water and I think of all the things what you're doing, and in my head I paint a picture. 'Cause since I come home, well, my body's been a mess, and I miss your ginger hair and the way you like to dress. I want you to come on over and stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Did you have to go to jail? But your house on up for sale. Did you get a good lawyer? Hope you didn't catch it. Hope you found the right man who'll fix it for you. Are you shopping anywhere? Change the color of your hair. Hola, boas tardes a todas e a todos, benvidos ao Comer e Falar Live doxe sábado. Estamos a sábado, estamos a fin de semana, Estás pasando a Semana Santa así, nun volao, Bueno, hola por aí, Susi Gesto, María López, Arancha, Álvaro Migueles, querido Álvaro, como estamos? O gran Álvaro Migueles de Embutidos Ralinense, que anda por aí tamén, que xa o vin entrar por aí. Benvidos e benvidas a este Comer e Falar Live, no que hoxe imos a falar ademais por unha banda dunha desas referencias fundamentais na gastronomía de Galicia, para os que non o coñezades, porque ou ben se sabe de fora ou non estedes moi metidos no mundo gastronómico, sen dúbida o gran Cunqueiro é un elemento identificativo e fundamental da nosa gastronomía, non? Sobre todo do que ten que ver evidentemente con a nosa gastronomía tradicional e todo ese fondo enorme que ten histórico, social, que significou tanto para a gastronomía de hoxe. Por moita modernidade, moita historia, a gastronomía de Galicia parte sempre da gastronomía tradicional e parte sempre de referencias como Cunqueiro, que son os que nos deron esas referencias gastronómicas que fixeron que non desapareceran moitas desas referencias do noso pasado, que son fundamentais. O sea, a vanguarda non ten sentido se non existe tradición, non? Eu creo que iso é unha realidade palpable. Cunqueiro, un autor prolífico, non solamente de gastronomía, sino de outras moitas cousas, e un gran, para mí, imaginador, non? Que mellor pode definirlo, sen dúbida, é o noso invitado de hoxe, porque ten, solamente a bibliografía que ten o propio invitado de hoxe, pois non sei, pero Caldeirada para dous mortos, gastronomía monacal de Galicia, a cociña dos Cunqueiro, guía secreta da gastronomía, a mesa con Cunqueiro, guía gastronómica de Santiago, hora de comer, a cociña de Entroido San Xoán. Bueno, infinidade de referencias gastronómicas maravillosas que leva feito pois o noso invitado, que englóbase no que eu consideraría que sería un gastrónomo, non? Un home que leva estudiado moito, comido moito, leído moito e incluso escrito moito sobre gastronomía, non? Entón xa, eu creo que xa alcanzas un nivel para denominarte gastrónomo, non? É interesante que eso valoremos nestos tempos nos que moitos se denominan gastrónomos de repente, vale? Pois no caso de Miguel Vila, que é o noso invitado, un xornalista ademais gran estudioso de Cunqueiro, pois que vai a chegarnos un poquinho máis a ese persoaxe, vale? Varias cousiñas antes de chamar o noso invitado. Primeiro, lembrade, xa sabedes, compartide todo o que poidades, vale? Unha vez que quede colgada a entrevista podedes compartir para que isto chegue a moita xente. Estamos subindo, insisto, vídeos a YouTube, vale? Mañá lembrade que o mediodía é Comer e Falar en Si Radio, vale? No que imos a lembrar a entrevista que facíamos esta pasada semana co Gran Chacal, vale? Imos a recuperar esa entrevista.
E outra cousa importante, un bico enorme para Nico, Adriana e Emilio, amigos e compañeiros, ademais colaboradores do programa, que creo que se está recuperando xa moito mellor Nico. Outra cousa, deixábamos no aire onte a posibilidade de xerar unha, digamos, un concurso coa sección que hoxe teremos charla outra vez con Suso Martínez, vale? Bueno, xa temos a primeira donación dun premio e quero destacalo porque ademais me parece maravilloso e é que a gran Susi Gesto Uribe, unha gran maestra da xollería, unha artesana maravillosa, vai a donar unha xoia para sortear nese concurso que faremos, vale? Para coa sección de Suso Martínez, vale? Xa vos lo lembrarei despois, pero quero agradecer a Susi ese interés rapidamente por aportar un premio a ese concurso, vale? Así que eso, estade moi atentos. E estade moi atentos á entrevista con Miguel Vila, porque hoxe tamén hai premios, vale? Así que estade moi atentos, vale? Porque volvemos a contar agora tan pronto como temos con os invitados. Imos xa a chamalo, vale? Creo que debe de estar xa por aí, pero vamos a intentalo. A ver. Debería. Bueno, vamos a aguardar un momentinho a ver si... Creo que xa está, ahora sí. Ahora sí que xa podemos chamalo. Xa está. Boas tardes. Hola, boas tardes. Don Miguel Vila, como estamos? Bueno, aquí na casa, pasando o día, con poucas ganas de salir. Poucas ganas de salir, non? Sí, aquí non está moi bon o tempo. Bueno, benvido a Comer e Falar Live, un verdadeiro placer, querido Miguel, poder contar contigo un ratiño e charlar sobre cousas fantásticas deste mundo da gastronomía e de persoas que son fundamentais para esa gastronomía, que xa adiantaba agora un pouco, pero antes de nada, como estás? Como levas este proceso de confinamento? Mira, eu estou ben, o proceso de confinamento relativamente ben. Fai un pedaciño, falabas de embutidos lalinense, acordeime desa cabeza tradicional. Que cousa máis mala la Virgen. Eso é tremendo, eh? Que che manden todas, verdad? Así que estou ben, pero con fame. Bueno, querido Miguel, eu quería traerte aquí porque tiña ganas de falar de alguén de quen ti sabes bastante máis que a min e que casi todo o mundo, porque é así. Pero bueno, primeiro tamén quero que moitos te coñezan, os poucos que ainda non te coñezan a estas alturas, vale? Porque ti canto levas nesto da gastronomía? Algo máis de 15 días. Sí. Xa non me acordo moi ben, José Mario. Eu, mira, o primeiro reportaxe que publiquei na miña vida ainda estaba daquela na universidade facendo xornalismo, e foi un reportaxe sobre un tema relacionado coa gastronomía. Concretamente foi sobre un fraude que existía nas favas do barco de Ávila, non do barco de Valdeorras, daquela que estaba por Madrid, non? Resulta que estaban pasando como en Madrid toda Castela as favas do barco de Valdeorras do barco de Ávila teñen un prestixio enorme, daquela ainda o tiñan moito máis grande, e había unha importación brutal de favas desde México, Estados Unidos, que as colaban como do barco de Ávila. Esa foi a primeira reportaxe miña, e, se mal non recordo, publiquei no mes de xaneiro de 1979, co cal foi no século pasado, hai máis de 15 días, xa che digo. Mi madriña, no 79, eu nacín no 73, eu daquela o único que facía era comer, que é o que sí fixen dende pequeno, comer moito.
Bueno, fixeche ben, cousas peores podías ter feito. Claro, pero mira, a mí me gusta facer esta referencia, non? Porque nestes días estou facendo tamén moita reflexión, non? Nesto da gastronomía. Levas moito tempo reflexionando sobre moitas cousas, un gran defensor da cociña tradicional e de certos elementos que non se deben de perder, non? E eu sempre digo, neste mundo no que estamos agora da gastronomía, que hai moita xente que se autodenomina directamente gastrónomo, non? E eu sempre considero que o concepto do gastrónomo é unha persoa que leva moitos anos adicado a isto, que leu moito, que comeu moito, e incluso que no teu caso escribiu moito, non? Creo que aí é onde se empeza a alcanzar realmente o posible título de gastrónomo, non? Porque nestes tempos, de repente, todo o mundo se denomina gastrónomo, non? Mira, eu estes títulos, a verdad que tampouco lle prestaría moita atención, nin lle daría moita importancia. A realidade é a que é, cada un fai o que pode, o que sabe, e todos temos que aprender. Aquí non naceu ninguén aprendido, non? E os títulos, queiras que non, é moi relativo. Eu estudiei o bacharelato en Mondoñedo e daquela conocía unha muller a que todo o mundo lle chamábamos Doña Carmen. E ela contestaba inmediatamente: mira, neno, como los dones valen tan pouco, hasta mi caballo se llama Don Potro. E tiñache razón a boa muller, que os títulos valen pa poucos e detrás deles non hai algo máis, non? Non, pero bueno, eu sí que quero poñer en valor un pouco porque, insisto, eu empecé antonte nesto, levo 11 anos no mundo da gastronomía, non? Que fun descubríndose grazas a xente precisamente como a ti, que estabas xa moi metidos neso, non? E me parece importante, sobre todo, poñer en valor ese traballo, porque estabas falando ti de que o teu primeiro traballo relacionado coa gastronomía foi aquel traballo universitario, pero xa te enganchou de aquela o tema da gastronomía? Sí, non foi un traballo universitario, foi un traballo profesional. Xa foi profesional, vale, perdón. Sí, foi un traballo profesional que se publicou. Bueno, eu polo mundo da gastronomía levaba xa unha temporada enganchado, non foi aquel o meu enganche. Eu sempre digo que con 11 anos me queimei por primeira vez en unha cociña, non sei moi ben como fixen para queimarme, pero algo andaba eu revolvendo para que me caera o aceite por unha perna. E como era no brao, iba en pantalón corto. Afortunadamente o aceite non estaba moi quente. De normal. E entón, bueno, xa empezaches un pouco aí tú, eso, con ese traballo profesional do que falabas da fava, e imagino que hai un personaxe que marca completamente dentro da túa carreira, digo, polo resultado de hoxe en día, non? Que Cunqueiro, non? Sí, Cunqueiro sempre foi un autor que me atraeu moito. Eu levo leído moito a Cunqueiro e disfruto moitísimo coa literatura de Cunqueiro, coa forma que manexa o idioma, coa forma que manexa as palabras e coas cousas tan bonitas e tan interesantes que conta, non? Eu, como che dixen, estudiei o bacharelato en Mondoñedo, claro. E con 14 ou 15 anos, eu creo que con 15 anos, tuve a inmensa sorte, a inmensa desgracia de coñecer a Cunqueiro en Mondoñedo, ano 1970, e non sabería decirche moi ben. Digo que tuve a inmensa sorte porque, bueno, pude saludalo na rúa. E a inmensa desgracia porque eu era un perfecto descoñecedor en aquel momento da figura literaria de Cunqueiro. Hecho unha desgracia como outra calquera, que no sistema educativo no que vivimos, é eso que eu tiña un profesor de literatura que era un rapaz novo, un rapaz da estrada, ao que gardo moi bon recordo, gardo un gran recordo del, José Manuel Loureiro se chamaba, que nos enseñou moita literatura, nos interesou moitísimo en Valle Inclán, por exemplo. Eu, enamoreime, fíxenos ler Luces de Bohemia, eu enamoreime de Luces de Bohemia, enamoreime de tal maneira que durante moitos anos eu tiña a sanísima costumbre de todos os anos ler, polo menos unha vez, Luces de Bohemia, e cada ano lle descubría algo novo e cada ano a disfrutaba máis, non? Sin embargo, aquel home, pois, non nos contou nada de Cunqueiro. Estábamos na casa de Cunqueiro, ás veces andaba polas rúas camiñando, xa che digo, tuve a oportunidade de saudalo un día que iba con unhas sobriñas ou sobriñas segundas súas
que eran compañeiras miñas de clase, se achegaron a saludar, eu saludei tamén, pero a desgracia é que non sabía nada del, non? Se chego a saber o que sei hoxe, e se chego a ter leído o que teño leído hoxe, bueno, aquel día non lle deixamos ir para casa. Vamos, queda ali. E a verdad que, sí, efectivamente, eu te Cunqueiro calquer cousa que me caiga nas maus ou cerca leo, aínda que sexa un prospecto dun medicamento que eu sepa non escribeu ningún, pero tamén nos podía haber escrito que serían os máis divertidos do mundo, non? Seguramente, non? Bueno, Cunqueiro, ademais, perdón, Cunqueiro, ademais, hai distintos cunqueiros, quero dicir, hai o cunqueiro xornalista, o cunqueiro escritor, hai distintos cunqueiros ou cunqueiro dividíase, pero sempre confluía no mesmo persoaxe, quero dicir, porque ten o traballo xornalístico, non? Que é tal vez máis conciso, máis preciso, non? Pero as súas historias están cheas dunha fantasía maravillosa, non? Sí, sin ninguna duda, as súas historias e o seu xornalismo tamén, porque nos esquezamos de que o xornalismo de Cunqueiro é fundamentalmente articulista. Ele é un articulista inmenso, ademais. Hai unhos días daban un dato, o último que publicou un libro sobre Cunqueiro, unha recopilación de textos xornalísticos de Cunqueiro, decía que Cunqueiro publicou aproximadamente 20.000 artigos xornalísticos. Eu me imagino que será moi aproximadamente, porque igual foron 30.000 e igual foron 18.000, a ver que nos contou, non? A ver que se ponga a contarlos. Pero o que sí é certo é que hai textos de Cunqueiro, textos xornalísticos en todos lados. Eu sempre conto a todo o mundo que nos anos 77, 78, Cunqueiro xa estaba maior e xa faltaba pouco para a súa morte, non? Colaborou en Madrid en dúas revistas daquelas do Destape, aquelas revistas onde aparecían desnudos ou semidesnudos en todas as páxinas. Unha delas chamábase Bazar e a outra chamábase Primera Plana. El colaborou nas dúas tiña unha sección erótico-festiva, pero fundamentalmente gastronómica. El ligou moito en esas revistas gastronomía e a parte erótico-festiva do asunto, non? Me imagino que sería unha salida como outra calquera. Supoño que publicar en esas revistas, digamos, a materia habitual delas non lle faría ninguna gracia, e decideu que escapaba por onde escapou. E a verdad que hai unos textos deliciosos e preciosos de aí, non? E facía cousas moi peculiares, tanto na literatura evidentemente o que dices ti, está chea de imaginación. As novelas de Cunqueiro, os contos, os relatos de Cunqueiro son maravillosos e son os precursores, se non o auténtico creador do realismo máxico, non? Evidentemente anterior a García Márquez e a calquera outra manifestación similar. Pero facía cousas tan divertidas como, por exemplo, cando era director do Faro de Vigo, en Vigo, el facía a quiniela e publicaba a quiniela co tarot. El facía unha quiniela coas cartas do tarot. É dicir, era un tipo absolutamente renacentista. Os coñecementos enciclopédicos que tiña o home eran brutales. Non hai máis que ler os seus artículos xornalísticos para ver que sabía de todo, absolutamente de todo. E se non o sabía, desde logo aparentaba moi ben. Ele era de todo porque escribe sobre xente sobre a que cando a lees por primeira vez nin sabías que existía. Dicía, hostia, pero este autor será real ou será ficticio? Cando vas a buscar dices, non, é un autor real, non é un invento de Cunqueiro. Non é un invento de Cunqueiro. Bueno, antes de continuar, quero decir, bueno, primeiro, estamos en Facebook Live, calquer pregunta que lle querades facer a Miguel, xa sabedes, aí despoñendo por aí a transmito, pero quero adiantarvos unha cousa. Necesito que estedes moi pendientes desta entrevista, porque aquí o maestro Vila vainos a regalar 6 exemplares do seu libro A cociña do Merlín, verdad, Miguel? Sí, efectivamente, aquí teño un, a ver se consigo que se vexa. Mirade, aí tedes ese o libro A cociña do Merlín, moi interesante, ademais está basado no de Merlín e familia, non? Nas receitas. Sí, efectivamente, A cociña do Merlín é un repaso
pola materia culinaria no Merlín e Familia, que, como ben sabes, é a primeira novela de Cunqueiro, é do ano 55, e unha novela que prácticamente non hai unha sola páxina onde non haxa unha referencia culinaria, gastronómica. Aí Cunqueiro conta con detalles todo o que comen os personaxes, o que beben os personaxes, e incluso se meten algún caso con receitas, poucos, non? Pero algún así, non? E é moi divertido, porque ademais, como ben decías ti, a literatura de Cunqueiro está chea de imaginación, pero cando de imaginación e de creación propia, claro. súa, non? Pero cando el se mete a falar de cosas de comer, aí a imaginación desaparece por completo. O Merlín e Familia é todo unha ensoñación, traspapelar e trasladar personaxes de lugares, de tempos, mesturar unhas cousas con outras, pero nas cousas de comer non se anda con leches. Todo o que se conta no Merlín e Familia é a cociña tradicional da Mariña de Lugo, da zona norte de Lugo, mediado o século XX. É dicir, o que Cunqueiro comía en Mondoñedo. E só hai unha excepción en todo o libro, que é o que come Doña Teodosia, creo recordar que se chama, a serea grega, unha serea que vai, porque enviudou de un portugués, e vai a Cabo Don Berlín para que lle tinga a cola de negro, para guardar o luto, non? O sabor da serea solo toma como comida, si mal non recordo, unha culleradiña de sal, non? Pescada polo aberto e un chupito de licor café. Fundamental, esa é unha boa dieta. Sí, pero bueno, pescada polo aberto cruda. Claro, polo aberto na Mariña comeuse moita pescada, pero cruda nos anos 50 non, eso seguro que non. Bueno, pois eso, tomade boa nota, vale? A cociña do Merlín, 6 exemplares que temos, que imos a sortear, vale? E entre quen o imos a sortear? Ao final da entrevista pedireille a Miguel que faga unha pregunta sobre toda a charla que levamos, vale? Como imos a facer referencias a Cunqueiro e a moitas cousas, bueno, el despois decidirá que pregunta vai a facer, vale? E entre todas as respostas acertadas que nos enviedes ao noso correo electrónico comerefalarsiradio@gmail.com, sortearemos estos 6 libros, vale? O sea que moi atentos á entrevista con Miguel, a charla con Miguel, vale? E atentos á pregunta que vai a facer ao final. Unha vez dito isto, seguimos, querido Miguel. Bueno, que significa, quero efectivamente a túa visión, non? Que significa Cunqueiro para a gastronomía de Galicia? Eu creo que, en primeiro lugar, un gran divulgador. Gracias a él, moita xente, moito mundo soupo sobre a gastronomía, a cociña galega. Por outro lado, deixou un libro moi interesante que é A cociña galega, tal como se titula, donde conta de unha forma bastante amplia, bastante completa, as súas vivencias sobre o que se cociñaba, como decíamos antes, mediados do século XX en toda Galicia. Ese libro publicouse no ano 70, pero, lóxicamente, hai que pensar que debe de ser un libro de elaboración de bastante tempo. E aí deixounos un testimonio, un documento importante sobre a realidade culinaria do país en esas épocas, é dicir, mediados século XX, primeira parte da segunda mitade do século XX. E por outro lado, che decía que gracias á súa obra tanto literaria como xornalística, pois moita xente coñeceu a cociña e a gastronomía galega. Tamén é ben certo que hai moitos mitos soltos por aí, é dicir, é moi habitual cando falamos sobre Cunqueiro e sobre a literatura de Cunqueiro e sobre a gastronomía na literatura de Cunqueiro, escoito con moita frecuencia a mesma historia, é que Cunqueiro inventaba moito. Eu, cando me dicen eso, sempre me entran ganas, o que pasa, non o faigo porque son un tipo educado, porque a máis me dixo que non conviña meterse coa xente, pero sempre me entran ganas de preguntarlle e decir, mira, cantas páxinas de Cunqueiro leíche de verdad? Porque si de verdad hai algo realista na súa literatura é a materia culinaria, non? Eso non quere decir que todo o que publica en cuestións gastronómicas sexa certo. Tamén lle bota algo de imaginación de vez en cando, pero maioritariamente hai un porcentaxe moito máis
alto de realidad que de ficción. Donde hai ficción? Pois, por exemplo, no Sinbad. No Sinbad, claro, pero No Sinbad, pois sí, hai moita ficción, é dicir, hai os recheos de sangre de pichón, pois ten que ser imaginación de Cunqueiro, non? Ou fuciño de elefante mechado. Sí. Entón, non sei, igual non hai tanta imaginación. Igual non. Pero tamén pode ser. Non, pero é interesante esa reflexión que faz, porque si é certo que cando falamos de Cunqueiro falamos da súa gran capacidade imaginativa na creación das súas obras, pero si é certo que onde sí sole ser tremendamente estricto é na parte culinaria, non? Nos pratos que aí fala, onde hai algo de imaginación que é o que diste é no Sinbad, non? Porque aí sí é certo que tamén todo o que rodea a propia obra vai moi en consonancia, non? Pero no resto prácticamente todo vai, ademais, moi clariño no tema gastronómico, non... Sí, no, sin ninguna duda. O Merlín é un exemplo, é dicir, é a súa primeira novela, é unha novela, bueno, como sucede no Merlín, sucede no Sinbad, sucede nas crónicas do Sochantre, sucede prácticamente en toda a súa prosa. Na poesía e no teatro non, aí non toca a materia culinaria, non aparece, nin na obra poética, nin no teatro, non? Pero na prosa e no xornalismo está presente continuamente, permanentemente a gastronomía e en un porcentaxe altísimo é todo certo, é real. Claro, hai cousas que poden parecer decir, bueno, pero isto é un invento de Cunqueiro, pero depois buscas información e atopaste con que non, con que hai un sitio onde efectivamente ese plato se cociña ou ese produto se cociña. De feito, a obra de Cunqueiro tería que servir incluso como ponte para recuperar o mellor pratos que foron desaparecendo en algúns sitios, non? Sí, sin duda. El fala de cousas que hoxe en día non están encima das mesas ou non están de forma mayoritaria. Pode haber algunhas cousas, algún produto que de forma testemunhal se recuperaron a través de festas gastronómicas en puntos concretos, etcétera, etcétera. Estou pensando, por exemplo, na enfaragullada, os faragullos, que é un plato que foi tradicional e que ahora moita xente non coñece. Sin embargo, na Ponte Nova, si mal non recordo, fanlle festa. E que exactamente? Como ese hai máis cousas, non? Que é exactamente ese prato? Os faragullos? Sí. Pois é unha cousa moi divertida que se fai con unha mestura de ovos e fariña. Previamente na tixola frítense uns torreznos, despois botase ese amoado e vaise picando. Esa tos, Isto é o catarro, non o virus. Efectivamente. Decía que incorporase esa masa de fariña e ovos aos torreznos e vaise facendo na tixola, cortando cunha espátula, e ao final queda como unhas migas. Claro, porque eu sei que... E cómese que é o que pode sorprender a moita xente, porque estamos falando de fariña, ovos e torreznos, sí. E cómese botándolle mel. Claro, é un pouco e como di Cunqueiro, a gracia está en cando na boca che entra o sal de un torrezno con pouquiño de mel, o contraste. Fíxate ti, eso son moi ricos, Eso se denominaría alta gastronomía. Sí. Os faragullos son riquísimos. Pero e facilísimos de facer, tal cual xo acabo de contar, non hai máis historia. Sí. No, hai moitas referencias de pratos en Galicia no que se mezcla en certo modo o sal e o azucre, non? Quero dicir, o toque salgado e doce, non sei se o mellor a tosta de chicharróns, por exemplo, que tamén é unha cousa moi similar tamén nese aspecto, non? Sí, efectivamente. Eu recordo que en Trabada, non sei se aí fan unha enfariñada, creo que ou algo así, unha cousa así, pero non é exactamente como os faragullos, non? Farán os faragullos, o que pasa é que chamaranlle enfaragullada, seguramente. Vale. Porque os faragullos son moi propios de esa zona, Trabada, Pontenova, Río Torto, claro. Toda esa parte bastante habitual. Bueno, pois aí tedes referencias das que falamos incluso, por eso digo, que me parece ademais que revisar a bibliografía de Cunqueiro nos pode levar a recuperar o mellor moitos pratos
que tal vez hoxe xa non estén enriba das mesas como distí. Mira, esas mesturas de doce e cocho, como digo eu, eran moi habituales. Sí. Por exemplo, eu comín os roxós tal e como os preparaba a miña tía, que lles botaba azucre. É dicir, os roxós pasábos pola tixola, cando estaban quentillos poñeres azúcar, comíanse con azúcar. E lévate un pouco ao que decías ti, a torta ou a empanada. No Valadouro chamamos de empanada de roxós, que efectivamente é unha mestura de masa de pan con roxós, con noces, con azúcar, etcétera, non? E hai moitas outras historias, as filloas que poden ser doces ou poden ser salgadas, o bandullo, típico, ou a vincha, que é o mismo pero con distintas denominacións. Os tradicionalmente levaba torrendos polo medio, cando é unha especie de pudín feito de pan, ovos, froitos secos. No estómago do porco, xa falamos aquí ademais, que eso que na zona de Cerdedo, creo que é, se non me equivoco, se facía. En Cerdedo fan a vincha e no Morrazo chamanlle bandullo. Bandullo, pero xa estáse deixando de facer, porque de feito en Cerdedo había unha festa, pero creo que xa non se fai, non? Eu creo que a festa de Cerdedo xa non a fan, pero a vincha que eu sepa siguen facendo, E pola zona do Morrazo síguese facendo bandullo. Temos que localizar por aí que da teña. Bueno, por aí están poñendo xente pois filloas con chourizo, non? A filloa tamén que é un elemento que se utiliza como distí dende a parte doce ou salgada, non? Sí, pero eu entendo, ao mellor descubrimos algún sitio onde fagan as filloas doces con chourizo, normalmente con chourizo ou coa cachola ou co roxós comense filloas salgadas, non filloas doces. Efectivamente. Pero, por exemplo, na Guarda fan unha tarta con sangre de porco. Con sangre de porco, sí, efectivamente. Un biscoito, unha especie de biscoito. Como un brownie, non? Exacto. Sí, eu xa o provei tamén. Recoñezo que me costou un pouco, porque o problema do sangue do porco é que ten ese punto final fariñento, non? Esa sensación na boca como medio fariñenta a veces que a min non me acaba de convencer. Non che convence moito, non? Non me convence moito. Bueno, sen dúbida, a gran guía da cociña de Galicia de Cunqueiro é a cociña galega, non? Pero ten máis referencias gastronómicas e ten máis cousas dedicadas á gastronomía, non? Estaba o tema do Teatro Venatorio e Coquinario de Galicia tamén, non? Sí, efectivamente. Ese libro publicouno en colaboración con Castroviejo, e un libro estupendo para a xente interesada no mundo da caza. Os que estén interesados no mundo da caza como cazadores teñen a parte de Castroviejo, e os que están interesados no mundo da caza como... parte gastronómica, non? Claro, como comensales, pois teñen a parte de Cunqueiro. É un libro francamente moi interesante. Inicialmente publicouse como Teatro Venatorio e Coquinario Gallego, pero probablemente a xente foi unha edición moi pequeniña, se mal non recordo foron 50 exemplares nada máis os que publicaron no seu momento, aunque despois houve unha reedición feita hai non moitos anos, pero tamén con poucos exemplares, e o máis coñecido é a edición que fixo Bruguera, creo recordar que foi, que lle chamaron Viaje por los montes e chimeneas de Galicia. E chimeneas de Galicia, efectivamente. Sí. Ese é máis fácil de atopar que o Teatro Venatorio e Coquinario. Porque sería o de Viajes e Llantares de Galicia? No, Viajes e Llantares de Galicia é outro, claro. E unha recopilación de artigos xornalísticos, se mal non recordo, publicados en Vida Gallega, estou falando de memoria, sí. Que publicou Alvarillos no seu momento. Si salgo de pantalla igual o collo ahora mismo. Espera, que acabo de verlo xa. Dios, que vista, xa o ten localizado. Aquí o tes. A ver, aí está, sí, efectivamente. Viajes e Llantares. Efectivamente, publicado por Alvarellos. Estos son artigos xornalísticos que se publicaron, deixame ver, se mal non recordo, na revista Vida Gallega. Vida Gallega, vale, efectivamente. Bueno, esto estamos falando da bibliografía... Eu se me dou a volta de vez en cando non importa, non? Non te preocupes, isto é precisamente o bonito destas charlas, que é como eu estou na túa casa e ti na miña. Non te marches que xa volvo. Vale. Bueno, mentras marcha, lémbromos, hoxe sorteamos 6 exemplares do libro A cociña do Merlín, de Miguel Vila, vale?
en base a esta entrevista que estamos facendo, estade moi atentos porque faremos unha pregunta ao final, vale? Fará Miguel unha pregunta e cos que acerten esa pregunta enviando un correo electrónico como falarsiradio@gmail.com sortearemos esos 6 libros, vale? Perdona, Miguel, que fuches a buscar? No, fun buscar o teatro. A ver, este non é un original, este é un dos exemplares da reedición que se fixo hai uns anos. Aí O está. Teatro Venatorio e Coquinario Gallego. Teatro Venatorio e Coquinario Gallego, vale? Aí o tedes, a ver se o vedes un pouquiño mellor, bueno, eso. Pois aí onde está, para os aficionados ao mundo da caza, vale? Aí tedes, por unha parte, esa, a que aporta Castroviejo, dedicada ao que é a caza en sí, pero a parte máis gastronómica, por suposto, aporta Cunqueiro. Vouche fazer a pregunta sempre complicada, non? De quieres máis a papá ou a mamá. Que é máis referencia gastronómica en Non te Galicia? contesto, xa está, Por eso. Que é máis referencia gastronómica en Galicia? Picadillo ou Cunqueiro? Son cosas diferentes. Son bastante distintos. Bueno, Picadillo é que trata máis o costumbrismo Claro, galego, non? Picadillo que escribe son recetas. Moitas recetas que publica en xornais, en el noroeste, en Orzán, en xornais da Coruña, da súa época, e que despois reúne en un libro que se titula La cocina práctica e en algúns outros libros, as 36 recetas de bacalao, as 50 non sei cantas recetas de bacalao, etcétera, etcétera, non? Pero a porcentaxe máis alta da súa obra é eso, reunir recetas. E ademais reunir receitas de unha forma moi amplia. É dicir, aí hai receitas de cociña galega, receitas de cociña española de calquera outra comunidade autónoma, receitas de cociña cubana, receitas de cociñas estranxeiras e do que poderíamos chamar cociña internacional en aquel entón, que son receitas que non está moi claro e nadie sabe moi ben de onde proceden, non? Pero que se sabe que non son do país. Picadillo, un dos artigos que publica, bueno, unha parte desas receitas teñen historia. Teñen unha historia adicional que conta Picadillo, que acostumbran a ser historias moi divertidas e moi bonitas e que merece a pena ler, e, como digo eu, procurar leelas en ayunas, máis que nada polo dolor de barriga que pode causar a risa. Co bandullo cheo sempre vai ser máis complicado, non? Así que mellor en ayunas. E aparte nas súas historias reflexa moito esa Galicia do principios do século XX, non? Sí, pero el reflexa unha Galicia burguesa, unha Galicia dos poderosos. Non nos podemos esquecer que Picadillo era un tipo de posibles, con unha economía saneada, e que podía comer o que lle daba a gana. E tamén non traduce moito o seu libro. Evidentemente, en aquel entonces en Galicia non se comía como dice o Picadillo. Claro. E por outro lado, en un dos artigos que non están no libro, en un dos artigos publicados no periódico, el recoñece que ten unha amplísima colección de libros de cociña de todo o mundo. Co cal, eu sospeito que unha boa parte das receitas publicadas por el eran sacadas de ou copiadas ou inspiradas por algúns desos moitos libros que asegura ter na súa biblioteca. Dice que calquer libro de cociña de calquer lugar do mundo que lle aparezca por diante, que el que o merca e que o acumula. Non sei se conserva esa biblioteca de ser certa, de existir realmente, non sei se conserva e no caso de conservarse non sei onde está. Bueno, o que tamén hai que destacar, porque falamos da bibliografía de Cunqueiro, pero a bibliografía que ten o maestro Miguel Vila tamén ten tela, porque tes unha boa recua delas. Cal foi o primeiro libro que sacaches ti? Se non recordo, o primeiro foi Caldeirada para dous mortos. Caldeirada para dous mortos. Que nos contas aí? Pois Caldeirada para dous mortos é un libro similar á cociña do Merlín, é dicir, nos dous teñen un esquema relativamente parecido no sentido de que a base é explorar a materia culinaria en unha novela de outro autor.
en un caso Mazurca para dos muertos de Camilo José Cela, sí. En outro caso o Merlín e familia de Álvaro Cunqueiro. Teño que decir que Mazurca para dos muertos é unha novela que lle pasa casi o mismo que ao Merlín e familia, que está chea, pero completamente chea de referencias culinarias. Aí cociña e gastronomía por todos lados, e incluso Cela se permite o luxo de dar algunhas receitas, e incluso, se mal non recordo, e agora estou falando de memoria e hai moito tempo que non o repaso, se mal non recordo, Cela repite na súa novela unha receita que dá Picadillo, no Picadillo, e da que tamén en algún artigo fala Cunqueiro, que é a forma de cocer o lacón. Picadillo dá unha receita que é o lacón La Fuente, e atribuye a un individuo amigo seu de apelido La Fuente, e di que este La Fuente, antes de cocer o lacón, asao. É dicir, despois de desalado, antes de cocelo, aso. Cunqueiro fala de que antes de cocelo é mellor pasalo pola plancha, que ven a ser a mesma historia. E se mal non recordo, Cela tamén fala desa forma de cocer o lacón. O curioso é que ningún dos dous fan referencia a Picadillo, Ningún dos dous o cita. E a pura realidade é que Picadillo publicou o seu libro en 1905, os artigos son anteriores a 1905, e Cela e Cunqueiro daquela non estaban. Non estaban, claro. Non estaban, polo tanto, eu teño clarísimo que foron a aprendelo ao Picadillo, pero non nos citaron. Bueno, aí non citaron a fonte, que é un tema importante. Dentro desa bibliografía hai un que me parece tamén moi interesante, que é a cociña dos Cunqueiro, na que tes receitas que conservaban nun cuaderno a muller de Cunqueiro, non? Sí, esa foi un traballo francamente moi interesante, porque en un momento determinado a min chámame da editorial Galaxia, que é onde teño publicado a cociña do Merlín, sabendo que o meu interés no mundo de Cunqueiro, pois díceme, temos ahora mismo aquí, non recordo exactamente, pero un montón de libretas, eu non me acordo cantas, un montón de libretas de receitas da muller de Cunqueiro. Joder. E gustaríanos mandarchas, que as revises, que as mires, que nos digas se podemos facer un libro. Bueno, ten que ser un subidón, non? Que te chamen... Sí, no, claro que é un subidón, sobre todo cando recibes o paquetón. Claro. Que o fun a recoller a Vigo, ademais. Non me mandedes nada, vou eu. Non teño medo de que eso que se vai perder no correo. Nin de coña. Bueno, os cuadernos gardábaos e gardos o fillo de Cunqueiro, César, sí. Que tiñase un día ofrecer a editorial Galaxia e, efectivamente, pues, pillamos aqueles cuadernos, había... espera un momento, non te marches, que xa volvo, Vale. Bueno, estade moi atentos a todo o que nos están contando, Hoxe sorteamos 6 libros de Miguel Vila, de A cociña do Merlín, vale? Moi atentos. Xa estás aquí de novo. Sí. Aí está. Este é o libriño. A cociña dos Cunqueiro. Perdón, que o retirei moi rápido. Vese ahora vese perfectamente. Elvira González Seco Sebane, que era a muller de Cunqueiro, non? Era a muller de Cunqueiro, era mindoniense igual que él. E que significou? Mindoniense, pero creo que con antecedentes os González Seco no Valadouro. No Valadouro hai de todo e todo bon, Efectivamente, de onde é precisamente o maestro Vila. Que logo falamos desa conexión, non? Pero, Pois mira, que sentiches? Eu collín o libro para enseñárvolo e para recuperar cifras. Na introducción digo que hai en eses cadernos preto de 2.300 recetas. 2.300? Sí. Algúnas repetidas, Ajá. Moitas son receitas manuscritas, outras son receitas recortadas de xornais e de revistas e pegadas sobre as libretas, pero hai cousas moi interesantes. E, bueno, pues desas máis de 2.300 que me tocou miralas todas e lelas todas e revisalas todas, e fixemos unha escolma de 80, se mal non recordo, para publicar este libriño. Bueno, cos cousas que nos pareceron, ou que me pareceron máis interesantes, máis identificativas, máis novedosas, e hai cousas moi interesantes e moi bonitas. Hai receitas
típicas e tradicionales da Mariña, de Mondoñedo, da cociña que faría Elvira na súa casa, e hai outras recetas que non, que son recetas de fora, recetas que a ela lle interesaban. É curioso porque todas as recetas, todas non, pero un número importantísimo de recetas están calificadas, en algúns casos con letras que semellan a calificación de bien, notable, sobresaliente, etcétera, etcétera, non? E en outros casos con cifras do 1 ao 10 e en outros casos con cruces. Que poñía esas puntuacións? Co cal está claro que ela probaba as recetas, non sei se todas, porque xa che digo que non todas están calificadas, pero moitas están, ela probaba e despois calificabas. E parece, dá a sensación de que as calificaba despois, porque ás veces a receta está escrita con un bolígrafo de un color e a calificación ou as notas aparecen en outro color e a letra non é exactamente igual. Porque ás veces, sobre unha receta que ten escrita, pon unha anotación. Pois esta quedaría mellor se sustituímos este ingrediente por aquel outro ingrediente. E esas notas, a letra é sensiblemente diferente, co cal me dá a sensación de que facía as notas pasado algún tempo, é dicir, anotaba a receta, interesaba a receta, anotaba a receta, e cando a cociñaba, pois poñíalle notas ou poñíalle calificacións. Bueno, pero e que sentiches estar pasando polas túas mãos lendo todas esas anotacións do Gran Cunqueiro, non? O sea, tivo que ser unha etapa maravillosa. Non eran de Cunqueiro, eran da muller de Cunqueiro. Da muller de Cunqueiro, pero que dicir, bueno, pero eran, tiñan seguramente algunha conexión con él, non? Sí, seguramente algunhas destas recetas as comeu probou Cunqueiro, non? Ainda que durante moitos anos viviron separados, pero seguramente algunha cousa lle cociñou. Polo que conta César, o fillo, súa mãe era moi interesada na cociña, pero comía moi pouco. Comía moi pouquiño, era moi frugal, sin embargo, interesáballe moitísimo a cociña, gustáballe moito cociñar, e sobre todo cando recibían convidados, gustáballe quedar ben, e facer cousas interesantes, cousas novedosas, e montar boas mesas. Aí tedes ese libro de Miguel de a cociña dos Cunqueiro, con esas receitas da muller de Cunqueiro. Ti ademais eres un gran recuperador de historias da túa terra, da túa zona, como ben mencionas, eres do Valadouro. Hai un postre por excelencia que dá nome ao teu blog, un pouco do que eres gran embaixador, eu creo, non? Da colineta real, non? Como é eso da colineta? Mira, a colineta ten moitas facetas. No Valadouro, por exemplo, moita xente está convencida de que é un postre, un doce típico da zona, propio de ali. E cando lles digo que colineta se fai en moitos sitios coa mesma receita, co mesmo nome, sorpréndense moitísimo. A miña relación coa colineta é unha relación familiar, de infancia, adolescencia, xuventude, de todos os tempos, non? É dicir, a irmá de meu avó materno, Aurora Apisona, era pasteleira doméstica. Ela tiña un negocio un pouco peculiar que en estes tempos non sería reproducible, creo, pero que en aquel entonces sí funcionaba, e funcionaba moi ben. É dicir, na súa casa, en determinadas épocas do ano, por encargo, facía pastelería. Facía colinetas, facía prazos de xitano, facía tartas de améndoa, que é o que habitualmente a xente coñece con nome de tarta de Mondoñedo, pero que é algo que se fixo sempre en toda a Mariña. Facía dulces de moca, de chocolate, biscoitos, empanadillas de améndoas, amendoados, etc. Sempre por encargo. Ela traballaba para a xente que lle encargaba. Ali non había un despacho onde ir e decir quero comprar unha colineta. Non, había que ir e encargarlla. E de feito, había moita xente que incluso lle levaba os ingredientes, lle levaban os ovos, lle levaban o azucre, sobre todo os ovos, porque eran ovos caseiros, claro. E entonces salía o tinglao diferente. E cocían un forno de leña dos tradicionais, esos que se mete
a leña dentro do forno e cando está roxo retíranse as brasas, bárrese E aí vai co cal o forno transmite un aroma moi especial ás cousas que se cociñan ali dentro, non? E a colineta era un dos produtos que facían, era realmente a súa receita estrela, era receita secreta. Non lla daba a ninguén. Co cal, no Valadouro, en Burela, en Foz, en cantidad de concellos ao redor, quen quería colineta iba normalmente a cabo da casa da Pisona a encargala e a comprala. Pero non é un... Bueno, posteriormente, co negocio continuou a segunda Pisona, é dicir, a irmá de miña mai, sobrinha de Aurora, Pepita, hasta a súa xubilación. Pepita estaba empeñada en que me quedara eu co negocio. Igual metín a pata e tiña que haber seguido, igual non? tiñas que haber seguido. Con Pepita tamén era secreta a receita, é dicir, tampouco lla daba a ninguén. Pero en base que é a colineta, que leva? A colineta é simplemente ovos, xema de ovo pouca clara, azucre, reladura de limón e amendo moída. Acabouse. De lume. É unha cousa moi fácil de facer e moi complicada de cocer. O problema está na cocción, non? A receta é sinxelísima, pero a cocción, para que saia unha colineta ben feita, é moi complicada. É moi complicada. Eu tuve a inmensa sorte, hai agora un ano, e ti conoces o asunto, non a fuche comer porque non che daba gana, que invitado estabas, no hostal dos Reis Católicos, que decidiron facer un menú basado na cociña de Cunqueiro, e unha das cousas que Julio, o director do hostal, estaba interesadísimo en facer era a colineta. Claro. Cunqueiro cita a colineta, por exemplo, no Merlín e Familia, a única cousa que cociña a raíña Doña Xenebra. É dicir, cousa de príncipes, de raíñas, unha raíña que solo entra na cociña para cociñar a colineta, non vai a nada máis. Entonces Julio, o director do hostal, estaba moi interesado na colineta e eu dixenlle, mira, vamos a intentalo. A receita é sinxelísima, pero o complicado é cocela. Claro. Eu dixenlle ao cociñero, vas ter que facer 1000 probas hasta que ya topes o punto ao forno. Pero cando ya topes o punto ao forno, xa está. Punto, tes a colineta feita. Eu non a provei hasta o día da comida. E que tal? A min chamoume, díxome, estamos coa colineta, estános dando moito traballo, levamos feitas non sei cantas probas, vai nos salindo un poquinho mellor, pero aínda non é o que eu quería. O día da comida, eu pregunteille a José, hai colineta? Dixo, hai colineta. Creo que temos a colineta, xa me dirás. Pois saleulle de 10, de 9,5, ala, vamos a deixarlle en 9,5. Foi unha maravillosa iniciativa que a verdade é que fixeron no hostal dos Reis Católicos e a min alegroume moito demais que contaran con Miguel, porque para min é que mellor podía asesorarles nestes casos, non? Que fixeron un menú recreado na cociña de Cunqueiro, que creo que foi un exitazo, que creo que funcionou moi ben, e que deixa a porta aberta a que se fagan máis iniciativas deste estilo, creo que son necesarias, non? Sí, sin ninguna duda. De feito, despois da comida, José dixo, cando lle dixen, preguntoume, que tal a colineta? Dixo, a colineta, macho, como se a fixera a miña tía. Perfecta, estupenda, moi ben, felicidades. E díxome, estou pensando en poñela na carta. E algún tempo despois vin a carta do restaurante dos Reis, do restaurante grande do hostal, e efectivamente nas sobremesas tiña colineta. Tiña colineta, non? Cousa que me parece especialmente grave que en un sitio como Santiago, donde a tarta de Santiago é tan tradicional, de postre poñan colineta, que é unha cousa moi parecida á tarta de Santiago, pero non é o mismo. Porque os ingredientes son exactamente os mismos, Sí, ibache decir que algún día falaremos de todo o que hai ao redor da tarta de Santiago, que tamén depende tamén que receta se coma, non? Que eso tamén ten tamén a súa historia detrás, non? Bueno, mira, eu a tarta de Santiago vinlle a facer un día, fixo expresamente para que vira eu como se facía a tarta de Santiago, a Marcos Álvarez del Coral en Santiago,
Si me escoita, mátame, porque non quere que se fale del. Un día entrei no seu obrador e dixo, veña, vamos facer unha. E quedei absolutamente alucinado, sorprendido, non? Porque Marcos todo o que fixo foi pesar améndoas, unha cantidad determinada de améndoas, a que fora, non sei, era para unha tarta, pesar a mesma cantidad de azucre, e botar todo, améndoas e azucre, en unha máquina de pamoelas, pamoera a améndoa. Sacou para un recipiente grande esas améndoas moídas co azucre, botou a mesma cantidad de ovos, en peso, ralladura de limón, e remexeu todo coas maus. A continuación, preparou un molde co seu forro de pasta, de masa quebrada, botou esa mestura dentro e para o forno. E díxome, mira, calquera outra cousa non é tarta de Santiago. Non é tarta de Santiago. Que eu dixen, joder, pero as recetas que se publican por aí, de batir os ovos, de batir non sei que, que os ovos non hai que batilos, que non hai que facerle nada, solamente hai que remexer a améndoa moída co azucre e cos ovos, remexelos, e de feito, xa te digo, diante de min, remexeunos coa mão, sin máis historia, sin utilizar ningunha ferramenta, ningunha batidora, nada de nada, coa mão, punto. E claro, fai unhas tartas maravillosas. Impresionante, sí, eso hai que recoñecelo, que as do Coral, dende logo, como él decía, é unha tarta democrática, partes iguales. Partes iguales, efectivamente. É dicir, partes iguales. Por eso que eu algún día xa vos explicaría a que me refiro con todo isto. No, xa sei a que te refieres, as que levan margarina, as que levan fariñas, que levan, sabe Dios cantas cousas levan, que esas non son tartas de Santiago. Efectivamente. Decía por aí, por exemplo, escribía Bego Río, que decía que en Asturias, falando da colineta, vale? Que tamén é típica, cree que de Taberga. De Taberga, efectivamente. Teberga, efectivamente. Pero aí fana de Abelás. Ah, vale, aí é de Abelás. Exacto. Ah, amigo, interesante. Miguel... Pero fais en máis sitios. Eu, por exemplo, teño visto, vin un libro, non, un caderno de recetas que se chama algo así como el cuaderno de Aniana, que é un cuaderno de recetas que está datado no ano 1900 e pouco, 1903, 1905, por aí, en Bilbao. E aparece a receita da colineta exactamente igual que a facía Pisona. Bueno, pois aí tedes. En Viveiro fanse colinetas, en máis sitios fanse colinetas. Non é unha exclusiva do Valadouro. Di Bego tamén que se fai de noces tamén, incluso. De noces eu non a provei nunca. Si provei a colineta de améndoa, claro, con algunha noz metida polo medio. Eso era o truco que usaba a miña tía nos últimos tempos, que aprendeu un día, estuvera moendo noces na mesma máquina coa que moía as améndoas, e despois moeu améndoas para facer unha colineta, e polo medio da améndoa pois algo de noz se colou, e saleulle unha colineta que a ela lle gustou especialmente. E eu provei, e dixo, quero que probes esta colineta, a ver que se parece. Está boísima, Pepita. Como sempre, ou mellor que nunca. Esta ten un punto especial. Digo, sí, ten un punto especial que non sei que é. Dixo, pois que se me colou algo de noz polo medio da almendra. E a partir de aí sempre lle botaba algunha noz. Cando moía as améndoas, sempre botaba algunha noz polo medio. Pois mira. Miguel, como todavía nos queda moitísimo que falar, aí me gustaría que durante como mínimo durante este período de confinamento que nos queda, voltemos a conectar algún día e sigamos facendo referencias un pouco a esa extensísima proposta que ten Cunqueiro ao redor do mundo da gastronomía, que creo que é algo fundamental. Pero se nos está acabando o tempo, e a min gustaríame falar contigo tamén, que nos fagas unha especie de lembranza do que sería característico e típico en Galicia, no que se refire á docería de Semana Santa, non? Non só a docería, sino a gastronomía de Semana Santa en Galicia, non? Oye, pues a Semana Santa é limitada. Sí. A ver, é limitada polos preceptos religiosos. Co cal, acabamos sempre no bacallao. Igual que en Noiteboa acabamos no bacallao porque hasta non hai moito, era día de abstinencia, non se podía comer carne, por lo tanto comíase bacallao, pois na Semana Santa tamén acabamos no bacallao, fundamentalmente, e
un bacallau moi tradicional, volvemos de novo a mesma historia da Noite Boa. Na Noite Boa comemos o bacallau con repolo, como é o caso da miña casa ou de moitas casas no Valadouro, ou con coliflor, e agora en Semana Santa cómese o bacallau cos bertóns do repolo. Xa se recolleron os repolos, cortaron os repolos, naceron os bertóns, e con eses bertóns cómese o bacallau. E despois no apartado de sobremesas, pois a sobremesa fundamental son as torradas, ou a variación que a min me entusiasma, que é moi típica do norte da provincia de Lugo, que son as chulas feitas con pan. Con pan, chulas fanse moitas en Galicia. Fala desas chulas, por favor. Claro, en Galicia fanse chulas con fariña, fanse chulas con cabaza, por exemplo, en Pontevedra, pero na Mariña as chulas fanse con pan. Pan bello, pan do día anterior, ao final son unhas torradas 2.0. Ajá, efectivamente. Evolucionadas. Son simples, moi fáciles de facer, pero deliciosas. É simplemente pan bello, pan do día anterior ou de un par de días, picado finiño, en pedaciños moi pequenos, como chícharos ou menos, que se mestura con ovos para facer unha pasta. Sí. Esa pasta non leva nada máis. Hai quen lle bota un poquinho de azúcar porque lle gustan máis doces. Podes lle botar un poquinho de azúcar, o único problema que ten é botarlle o azúcar a esa pasta que despois cando a frites vai a coller moito color. Pero esa pasta con azúcar ou sen azúcar, en aceite, en unha tixola, preferentemente aceite de xirasol para que non dé sabor, que é moi neutro, bótanse culleradas, non moi grandes, e frítese. E van a salir unhas bolas hinchadiñas, morenas, moi bonitas, que, por exemplo, na Limia fan algo parecido e chamanlle sapos, e a verdad que teñen pinta de sapos, non? Sí. Pois eso cando sacas da tixola, que lle escurres ben o aceite, bótalo nunha pota na que tes leite, azúcar, unha piel de limón e un pau de canela, que hai que deixalo cocer un pouquiño, e despois simplemente mantelo aí con temperatura, para ir botando as chulas ali encima, e deixar cocer un momentiño as chulas co leite, que se mesturen sabores, e nada máis. Despois podese comer quente, morno, do tempo ou da nevera. De todas as maneiras, están absolutamente deliciosas. E se a chula está rica, o leite non te control. Eso para bebelo pola botella, en bota. Creo que lembrarás que xusto antes da festa da Faba de Lourenzá, estiven por ali pola zona e tomei unhas chulas desas precisamente no Pazo de Tobar, que me pareceron fantásticas. Non as probara dese xeito nunca, non? E eu lembro que máis tiveras a foto tamén, que me dixeras que, bueno, que eso era manjar de dioses. Eu alegreime moito cando vin que no Pazo de Tobar se decidían a poñer un postre tan propio da Mariña, tan tradicional, tan rico, e que non está en ningún restaurante, en ningún lado. É increíble, É dicir, un aplauso polo cociñeiro. Pois aí están esas chulas que provei eu, as chulas típicas daquela zona, que explicaba ahora precisamente Miguel Vila. Bueno, aparte de eso, as torrijas en Galicia realmente, tradicionalmente, son máis as de leite ou as de viño? Eu creo que de todo. De todo, non? De todo, damoslle a todo. As de viño, viño blanco, viño tinto. Mira, no libro de A cociña dos Cunqueiro hai unha receita de unhas torrixas con viño blanco, que, se mal non recordo, despois, agora estou falando de memoria, pero despois de fritilas, en vez de poñerlle azúcar, canela, etc., Elvira o que facía era botarlles un xarope feito con auga, azúcar e algún aditamento para darlles aroma, non? Pero aquí eu creo que lle damos a todo, tanto as de leite como as feitas con viño, sexa branco, sexa tinto. Supoño, queiras que non, é un produto que é o mismo que as chulas, son froito do aproveitamento, é dicir, facemos un doce co que hai na casa. Claro. E hai pan bello que hai que aproveitar, e hai ovos e hai leite. Pois con eso facemos o doce. Se non hai leite e temos viño, pois facemos as torradas con viño e deixámonos de historias. Por certo, que as chulas típicas da Mariña
podense atopar, por exemplo, en Extremadura tamén. Ah, sí? Sí, exactamente iguales. Coa única diferencia que ali chamanlle repápalos. Ah, amigo. É curioso, non? Hai moitas receitas que son tradicionais en sitios concretos que de repente eso pasa como nesto, non? Que atopas noutros lugares. Esas receitas, sobre todo dos doces, viaxaron por moitos sitios, non? Se hubiera que buscar a procedencia de moitos desas receitas de doces, poderíamos decir que veñen de moitos sitios distintos, non? Sí, pasa coas filloas, é dicir, as filloas facémolas en Galicia, pero tamén as fan en Asturias con un nome diferente, ali chamanlle frixuelos, pero é a mesma historia. Se miramos receitarios do século XV, século XVI, pois eran moi comunes probablemente en todo o mundo. Tampouco é tan complicado que alguén caiga na conta de que mesturar un líquido con fariña e si cadra unhos ovos e pasalo pola tixola, pois sale algo, non? Claro. Pero pásanos con cantidad de cousas, é dicir, as orellas típicas do antroido pois fan cousas moi parecidas na Mancha, as follas de limón, que tamén é un doce moi típico de antroido, pero que pouca xente coñece, fanas en Murcia, que se chaman paparajotes, os repolos recheos, os bertóns recheos, que son tan típicos da nosa cociña tradicional, aínda que ahora mismo xa non nos fai ninguén, e nos restaurantes é imposible atopalos, pois podense atopar en cantidad de outros lugares, non? É dicir, son cousas que se van probablemente en un momento determinado foron universales, se fixeron en cantidad de sitios, e co paso do tempo foron desaparecendo en algúns lugares e conservándose en outros. Claro. E agora que sempre temos a costumbre de falar da nosa experiencia personal, é dicir, eso é de toda a vida, sin darnos conta de que a nosa vida é cortiña e algúns poden falar de 20 anos, de 30, de 40, de 50, o que seña, de recordos, pero nada máis, non? Claro. Claro, hai cousas que son de toda a vida e en realidad empezaron antonte. É dicir, a nosa cociña tradicional, tal e como a entendemos hoxe en día, ten moi pouco tempo de existencia, ten uns poucos séculos, moi poucos séculos, claro. Porque temos que pensar en todos os produtos que viñeron de América, como influyen na nosa cociña actual. Sí. Eu desto ainda lles falei en diciembre en México os mexicanos, en Guadalajara, na Feira do Libro de Guadalajara, que din ali unha charla sobre a influencia de México na cociña galega, e os mexicanos abrían os ollos grandísimos, enormes, non? Decir, pero tanta importancia ten, porque eu estaba explicando, digo, mire, o plato máis tradicional, os 2 ou 3 platos máis tradicionales de Galicia que calquer galego identifica como propio son o polvo a feira, o caldo galego, a empanada. O polvo a feira, imprescindible pimentón, os pimentos viñeron de México. Pero viñeron de México non cando Colón descubreu América, viñeron de México algúns séculos despois. Algúns séculos despois, claro. Claro. O caldo galego, sin fabas e sin patacas, non se fai. As fabas viñeron de México, as patacas non, que viñeron do Perú ou por esa zona, pero tamén viñeron non con Colón, viñeron séculos despois. Séculos despois. Os tomates, as cabazas, os pementos. É dicir, estamos rodeados de unha cantidad de cousas procedentes de América e que levan consumíndose realmente 200, 300 anos como moito 300 anos, que toda a cociña do mundo inteiro é nova. Sí. É nova, por moita tradición que pensemos que hai detrás, é nova. E esos platos que estou citando, a empanada tal e como a conocemos hoxe, os chourizos, o cocido, o polvo a feira, a merluza galega, etcétera, etcétera, todo ten detrás un produto americano que leva con nosotros como moito
como moito 300 anos. Antes deso, a nosa cociña era diferente. Era diferente, non? E o churrasco é ben de antote, ainda que para algún o seña toda a vida. Efectivamente. Oye, Miguel, porque se nos acaba o tempo, pero me gustaría decirche que si en este período de confinamento que nos queda todavía por diante, que me gustaría terte de vez en cando por aquí tamén para contar algunha historia que sabes que nos queda un montón de que falar, non? O sea, que si te apetece e non tes que salir da casa por algunha cuestión, pois... Eu, mentras o tempo esteña así revolto, non vou ir a ningún lado, non vas a ningún apetece lado, nada salir. Con este tempo tan malo non apetece. Oye, pois... Home, eu, a verdad, hoxe pensaba ir aos Argos, sí, pero ¿no? chamaronme do supermercado dicindo que non lles chegaran. Aí está. Miguel, como vos dixen ao principio, sorteamos 6 exemplares do libro A cociña do Merlín, vale? De Miguel Vila. Vamos a deixar unha pregunta que vai a facer Miguel sobre a charla toda que levamos durante todo este rato, vale? E as respostas as tedes que enviar a comerefalar@gmail.com comerefalar@gmail.com. A resposta a esta pregunta, entre as que acerten, sortearemos 2 exemplares, vale? Así que, Miguel, pregunta. Pois vamos a preguntar a nacionalidade da serea que comía a pescada cruda polo aberto. Nacionalidade da serea que comía, repite, por favor. A pescada cruda polo aberto. Aí tedes. Logo volvería a poñelo, vale? Imos a dar de marxe ata mañá para contestedes, logo faremos o sorteo dos 6 exemplares da cociña do Merlín de Miguel Vila. Espera un momento. Dime. Non te marches. Non me marcho, esperade. A ver se son capaz de atopar. Non teño. Bueno, non teño aquí ningún exemplar. Bueno, veremos que a serea aparece en que libro? No Merlín e Familia. Merlín e Familia, vale? Que Entonces, destacábamos precisamente como detalle que o único prato extrano ou comida extrana que había nese libro realmente era esa, porque despois todo era moi preciso relacionado con pratos coñecidos e todo eso, vale? Entón, repetimos a pregunta, Miguel. De que a nacionalidade da serea que foi a que lle tinguiran a cola de negro e comía pescada polo aberto. Bueno, pois aí está. Logo repetiré o enunciado da pregunta para que quede claro. Querido... Entre quen, si ademais nos dicen a nacionalidade do amante, incrementamos a aposta, en vez de a cociña do Merlín, poñemos tamén un exemplar de hora de comer. Bueno, aí está, vale. É dicir, para quen solo nos diga a nacionalidade da serea, a cociña do Merlín, entran en ese sorteo. Para quen nos diga as 2 nacionalidades, sorteo doble. Doble. Vale, tomade boa nota. Querido Miguel, moitísimas gracias, de verdade, compañeiro, un placer terte aquí connosco. Nada, gracias a ti, home, solo faltaría. Bueno, ahora imos a escoitar a Suso Martínez, que sempre nos transporta algún personaxe histórico, e creo que hoxe seguramente nos levará algún personaxe que teña que ver con Cunqueiro. Suso deunos un paseo polo hostal o día daquela comida fantástico, maravilloso. Coñécelo bastante ben, ademais. Pois el hoxe non sei a que nos vai a chegar, vale? O sea que, si quedas por aí atento, imos a conectar enseguida con el. Miguel Vila, unha aperta enorme, compañeiro, e moitísimas gracias. Gracias a ti, Xosé Manuel, ata logo. Falamos con Miguel Vila, voltaremos a ter esa comunicación con el con máis cousas, e agora enseguida conectamos con o noso querido Suso Martínez, porque el vai nos a trasladar seguramente a algunha persoaxe que teña que ver co que falamos agora con Miguel Vila, vale? Co mundo de Cunqueiro, ou eso creo. Imos a chamalo e a ver que nos conta, ou a ver que nos agarda. Primeiro, a ver se está. Agora sí, agora sí.
Vamos alá. Hola. Hola, ¿qué tal? Boas tardes. ¿Qué tal, amigo? ¿Cómo estamos? ¿Qué tal? Estupendamente. Aquí estábamos despois de charlar cun gran maestro como Miguel Vila, que falábamos do gran maestro Cunqueiro. Non sei se vostede o coñece. Cunqueiro, un xigante, un dos ases da nosa gastronomía, e logo un dos ases da gastronomía interior, esa Galicia de color, para min Cunqueiro é como un tebeo de color, donde é unha especie de viaxe no tempo. É un home que escribe as poesías como no tempo medieval. Un día destos facíamos de Pero Amigo de Sevilla, Sí. un dos trovadores, e el tamén facía o mesmo, el escribía como os trovadores, de aí o que se chama de algún xeito neotrovadorismo, non? Hai xente que pensa aínda que o que quen puidera namorala, quen puidera namorar, hai xente que pensa que é unha poesía medieval, que é unha creación do Cunqueiro, fíxate ti que home máis maravilloso, non? E logo eu, como son tamén alguén que vive un pouco da fantasía, eu teño que quedarme con dúas cousas de Cunqueiro, que ademais son dúas cousas que eu exploto para facer visitas guiadas en Mondoñedo, e tamén en Vigo, e tamén en Compostela, e tamén en Cambados, porque Cunqueiro era mindoniense, pero o pai era de Cambados, era dos Moras, e viñera a Mondoñedo precisamente porque era boticario. Ele abreu unha botica en Mondoñedo, e así que Cunqueiro era tamén moi amigo de Cambados. De feito, el era visitador, como a min tamén, dos cemiterios históricos, destos monumentais que temos, non? Eu coñezo moito de San Amaro da Coruña, pero gracias a Cunqueiro coñezo o cemiterio de Cambados, o de Santa Mariña de Ozo, que decía el, é o cemiterio máis romántico do mundo, decía el. Ben, como che dicía, dúas cousas de Cunqueiro. Algo que utilizo tamén cos meus peques, porque eu teño dous peques moi peques. Xiana ten 5 anos, imagínate ti, e logo Susete ten 3 anos, moi peques, non? E entón, hai un gato por aí revoloteando, que é un gato malo, non é malo de todo, pero é un pouco malo. É un gato que ten un pincho aquí, ten un corno, e métese na casa, casi sempre se mete cando colgamos a chamada esta. Cando ti me dices, cuelga tú, o gato que anda por aí, métese na casa. Por certo, chámase o Gatipedro. E entón ponse debaixo das camiñas dos cativos, e do corno sale auga. Como si o sonido de facer pis, non? Sí. O facer ese ruido, pois entre os cativos as ganas de mexar. O Gatipedro é unha das creacións dos contos de Cunqueiro, que me parece fantástico, e logo que me parece fantástico, sobre todo, claro, que vai ser Merlín, o grande Merlín. Sabías que Merlín vivía nunha fraga que se chamaba Fraga de Esmelle? E entón Merlín vivía no seu castelo, que era un castelo similar ao de Mordor, porque Tolkien, en definitiva, é un inglés que de algún xeito inspirese na tradición celta, igual que Cunqueiro. E Merlín era un home moi afamado. En toda a fraga da Esmelle era moi coñecido, pero tamén era coñecido fora tamén do reino de Galicia, imagínate ti. Así que as visitas exóticas que viñan de diferentes partes do mundo, as xentes de Esmelle non as collía desprevenidas. Elas xa sabían que iba moita xente ao castelo do mago Merlín. Pero un día chegou un señor moi exótico. Parecía ou ben Melchor, ou ben Gaspar, ou ben Baltasar. Parecía vindo de Oriente. Viña con un tocado espectacular. E, por certo, viña cun aio, viña cunha especie de paxe, unha especie de criado, e o criado era capaz de falar en latín. Gracias a eso se pudo entender co mago Merlín, porque sabes tú, debe de saber que este rei tan exótico era nin máis nin menos que o imperante de Bizancio. Imagínate. E en Constantinopla, entón falan grego. Logo falarán o turco, pero naquele tempo falaban grego. E isto é un problema en Mondoñedo, porque ti sabes que en Mondoñedo é rica en moitas cousas, pero sobre todo é rica en 3 grandes cousas. En pan, vaya pan. Que pan se papa en Mondoñedo.
é rica en auga, chove, canto chove en Mondoñedo. E logo é unha terra rica en latín, amiguiño. O seminario de Santa Catalina, despois do El Escorial, sede e corte del reino, o de Mondoñedo é o segundo máis entergo de toda a monarquía. Así que imagínate ti, non? Mondoñedo é rico en pan, auga e latín. Latín, grego non tanto. E iso é un problema, claro, porque o imperante de Bizancio falaba grego, pero non pasa nada, non se preocupe. Para eso traía o aio, que facía unha especie de, facía como se fora un para entenderse case, non? Así que cando chegaron ao castelo de Belín, o aio explicou que, ben, realmente o motivo da visita era porque o imperante, sabemos, non?, que ten xurisdicción sobre moitos povos. Hai italianos, manda sobre eslavos, sobre macedonios, sobre gregos, sobre turcos, sobre turcómanos, bla, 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 bla. Isto é un problema no tema de entendernos. Está ben, é verdade que utilizaban o grego como idioma oficial, pero hai un batiburrillo impresionante. Así que viña buscando que o mago Merlín lle ofrecese unha solución. E o mago Merlín dixo, deixa de pensar, porque algo debo terlo fallado. E subeu o fallado. Por certo, Cunqueiro tamén escribía no fallado. E fíxate que cousa máis bonita. Estraba sempre no chan, que casi sempre era de madeira, Estraba tiraba mazás. Para velas non tanto, sino para cheiralas. O recendo das mazás. Dicía Cunqueiro que era ese recendo a Mondoñedo. Eso facía tamén, por exemplo, en Madrid, cando estive en Madrid, incluso en Vigo, que el foi director, non, do Faro de Vigo durante moitos anos. Ben, pois o tema é que o mago Merlín subeu tamén o fallado e regresou con un paraugas. Ese paraugas ten un nome extraordinario, chámase Mirabilia, e tiña un gran poder. Todo aquel que toca ese paraugas ten a capacidade de falar todas as linguas do mundo, menos o chino mandarín, porque chino sei, menos o chino mandarín. E isto, fantástico, né? Así que o imperante colleu o paraugas e a partir de aí pois xa pudo regresar a súa casa porque con paraugas pois podía falar en italiano, en grego, etc. Paraugas Mirabilia, que tamén se chama o meu paraugas, porque ti sabes que os guías, sobre todo en Santiago, fora de Santiago non tanto. En Vigo tamén facémolo, e en Coruña non tanto. Sabes que os guías levamos como símbolo distintivo da Asociación Profesional de Guías, levamos un paraugas amarelo. E eu sempre lle digo a xente que o paraugas non é un paraugas calquera, é un paraugas que se chama Mirabilia e que mo deu o mago Merlín, e que o tocar pois danos a facilidade de falar todas as linguas do mundo, menos o chino mandarín. Son historias extraordinarias de Cunqueiro. Eu cheguei a coñecer a Manuel Montero. Manuel Montero era o mago Merlín último de Mondoñedo. E era un home que coñecera a Álvaro Cunqueiro, e además Álvaro Cunqueiro tiñalle moito aprecio a Manuel Montero. Chamáballe o meu libreiriño de cámara, porque Manuel Montero tivera unha librería, unha pequena librería ali moi cerquiña do convento das Concepcionistas en Mondoñedo. E eu fíxeme moi amigo do mago Merlín, claro, porque eu son un fanático de todo ese mundo, non? E dentro da librería, o mago Merlín, o meu libreiriño de cámara, como lle chamaba Cunqueiro, ensinoume cousas extraordinarias. Ali había libros de exorcismo, ali había libros en latín, había libros en grego, e vin no chan unhas argollas, unhas cadeas, que semellan moito ás cadeas que están expostas no Museo Provincial de Lugo, e que di a tradición que eran as cadeas que asiron ou que encadenaron nos seus últimos momentos de vida o gran mariscal Pedro Pardo de Cela, que sabedes que lle cortaron a cabeza precisamente en Mondoñedo, non? Cunqueiro era un home tan maravilloso que cando morre manda que sexa enterrado noutro cemiterio monumental de Galicia, como é o cemiterio histórico de Mondoñedo, e ocorreuselle poñer como epitafio: aquí hai un servidor que loitou, que fixo que pudo para que o idioma galego dure 1000 primaveras máis. Cousa tan bonita non se pode dicir. Así que imagínate tú, gastronomía física, a que se come, pero tamén gastronomía espiritual, gastronomía del alma. Ese era Alvarito Cunqueiro. Querido Suso, pois... Antes de que me despidas... Sí. Porque eres frío como el acero. No, que va. Antes de que nos despidamos...
Antes de que nos despidamos, conto outra anécdota de Cunqueiro maravillosa. Cunqueiro, un día, na súa xuventude, tivo por cuestións de profesionales, ele estaba en el Instituto de Cultura Hispánica, cousas que teñen os anos 40, el visitou a súa excelencia el jefe de Estado general Franco en el Pardo. E entón, claro, Franco empezou a falar con ese rapacete que era tan culto, porque eu penso que Cunqueiro é comparable con Otero Pedrallo. Eran homes que tiñan unha cabeza grande físicamente, pero logo tiñan historias e historias e historias e historias, eran dous xigantes. E claro, era moi novo. Entón, Franco, que falaba pouco, chamabanlle la esfinge, pero escoitaba. Entonces, claro, falou de historias de santas compañas, cuénteme usted. Entón, Franco gustaballe moitas historias que lle contaba Cunqueiro. Entón, a anécdota é que, bueno, Franco se despide. Bueno, paisano, pues nada, se va usted, pues muy bien. Por cierto, que necesita usted algo, que quiere usted algo, quiere usted algo, necesita usted algo. Entonces Cunqueiro dixo, hombre, yo necesitar, yo no necesito nada. Bueno, hombre, si me llevaran a Mondoñedo, efectivamente, puxeron o coche, e saleu o viaxe gratis a Mondoñedo. Esta é unha anécdota que pudiera ser cierta ou pudiera ser que non, como todas as anécdotas e sobre todo as anécdotas dun home que era absolutamente maravilloso. O gran Cunqueiro que hoxe lembramos grazas a Miguel Vila e que voltaremos a lembrar, sen dúbida, porque é unha referencia en todos os niveis, non? Para todos os galegos, e que tamén o noso querido Suso nos trae de xeito desos personaxes, esas pequenas historias maravillosas que nos vai contando. Como decía ao principio do programa, a partir da semana imos a tratar de que as aparicións de Suso sexan con premio. Quero decir que as personaxes que nos trae ides a ter que adivinalas, vale? E imos a deixar de marxen ata o día seguinte sin saber quen é esa persoaxe. Iremos tratando de ter premios, vale? Imos tratar de falar cos nosos amigos e colaboradores, todos os que estedes aí, que se xades productores e amigos, estamos abertos a calquer proposta de premio para sortear entre os que acerten esa persoaxe, vale? E temos xa un primeiro premio que quero lembrar e agradecer unha vez máis a gran xolleira artesá que é Susi Gesto Uribe, que vai a dar, neste caso, unha xolla das que fai ela, xollas maravillosas, vos lo aseguro, para sortear para este concurso de Suso, de que ademais é moi admiradora do que fai Suso, co cual ten unha interrelación maravillosa, vale? Así que moi atentos porque a partir do luns, polo menos mentres dure este confinamento, imos a transformar a sección de Suso nunha sección concurso, vale? Eu creo que vai a ser moi divertido e vai a valer a pena. Querido Suso, moitísimas grazas, como sempre, querido amigo. Así que terán que estar moi atentos, porque van a ser personaxes de todo ese universo histórico, literario, sociolóxico, do pasado, incluso do presente, de Galicia. De Galicia, efectivamente. Pois tomade moi boa nota, está dependentes porque queremos tamén que sexades tamén activos nesa participación, vale? Agora vou a poñer a pregunta, vou a poñer outra vez a pregunta a rematar o programa, que fixo Miguel Vila, vale? Para que todas as respostas acertadas que nos cheguen ao correo comerefalarsiradio@gmail.com, entre as acertadas sortearemos 6 exemplares de A Cociña do Merlín, de acordo? Así que estade moi atentos á pregunta que imos a poñer e moi atentos a contestar. E a ti, querido Suso, vai cear, que xa son horas, e mañán máis e mellor. Cuidado co gato, lembrade, o gatipedro, que é branco, que ten un corniño aquí e que bota auga, e dalle e mexa. Entón os cativos entréis ganas de mexar. Efectivamente, pois toma de boa nota. Suso, aperta! Pórtate ben. Bella. Chao, hasta mañá. Bueno, pois ata aquí o Comer e Falar live de hoxe. Un día máis, grazas a todos e a todas por estar aí. Ao outro lado, pois, seguíndonos, escoitando e disfrutando das grandes persoaxes e sobre todo dos grandes profesionais que pasan por aquí e nos contan as súas cousas, non? Hoxe tivemos a oportunidade de ter o gran Miguel Vila, charlar con el un pouco sobre Cunqueiro, xa vichedes que
o pouco que falamos de él e o que nos queda todavía por falar, vale? Eu agardo que voltemos a ter a Miguel por aquí para seguir charlando sobre cousas relacionadas con esa. Agora, en un ratiño, poño esa pregunta, vale? Pola que podedes entrar no sorteo desos libros maravillosos da cociña do Merlín. Mañán voltamos, lembrade, mañán ao mediodía, comer e falar en Si Radio, vale? Estaremos de 1 a 2, como sempre. Mañá recuperaremos a charla que mantivemos co gran chef Chacal, un ratiño fantástico que pasamos con él, que voltará tamén, insisto, dentro duns días a estar connosco, porque nos quedaron moitas cousas que falar con él, pero mañá recuperamos no comer e falar de Si Radio, de 1 a 2 da tarde en Si Radio de Galicia, o noso programa, vale? E por a noite volvemos. Bueno, grazas a vos, apertas, bicos, de todo. Gracias de verdade por estar aí e voltaremos mañán. A disfrutar, Colgo eu.